O vindeiro 21 de marzo dará comezo o curso preparatorio para a proba de acceso ao Conservatorio Municipal de Ribeira. Os interesados en inscribirse poden facelo dende hoxe mesmo a través da web do Concello. A actividade é gratuita e estruturarase en 3 grupos cunha sesión semanal ata o 20 de abril. O Conservatorio prepara durante as vindeiras semanas un obradoiro de acceso ao Conservatorio para todos os nenos que queiran empezar a estudiar o vindeiro curso algún tipo de música de instrumento. Propónse un obradoiro que terá unha duración de 4 semanas e será completamente gratuito. Polo que dende a Concellería de Educación pois animamos a todos os pais que podan inscribir dende hoxe, que se abrirán as inscricións aos seus pequenos para que podan estudiar aquí no Conservatorio de Ribeira. Os asistentes recibirán formación en distintos eidos como ritmo, pulso ou psicomotricidade, ademais de familiarizarse cos distintos instrumentos. Vamos a traballar cos nenos que asistan a él distintos aspectos que se precisan para poder tocar o que son os instrumentos e para poder estudiar música. En esos aspectos van englobados o que é a psicometricidade, o ritmo, o pulso, o que é a discriminación rítmica ou auditiva. A duración das clases é unha sesión semanal que vai estar englobada en 45 minutos de duración. 30 deses minutos van ser clase teórico-práctica dos conceptos todos que digamos, dunha forma, valorar na hora de facer a proba de acceso. E despois, os 15 minutos restantes de cada sesión, pois vanse utilizar para enseñar, para que vexan, para que proben o que son os distintos instrumentos que impartimos no Conservatorio. O número de prazas limítase a 12 por grupo e adxudicaranse por estrita orde de inscrición.